O comezo da sesión, o Pleno da Deputación adheriuse á Declaración Institucional da FEMP con motivo do Día Nacional da Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, que se celebra o día 3 de maio de 2024. Aprobouse definitivamente o Plan Estratéxico de Subvencións da Deputación e do INORDE para o período 2024-2027. Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, fomento da cultura, do deporte, reto demográfico, benestar social, desenvolvemento económico da provincia e asociacionismo veciñal. Aprobouse inicialmente unha modificación de crédito do INORDE por importe de 238.000 euros, financiados con cargo ao seu remanente de tesoureiría. O Pleno aprobou un expediente de modificación de crédito por importe de 36.212.000 euros, con cargo remanente de tesourería, dos que algo máis de 23 millóns corresponden a suplementos de crédito e o resto a créditos extraordinarios. Con respecto ás mocións do día, acordaron comprometerse a manter todos os cuartéis da Garda Civil da provincia e colaborar no mantemento da seguridade cidadá, ademais de elaborar un plan de incentivo profesional e económico para que os axentes que irán ocupar os postos de baixa demanda no medio rural. Ademais, todos os grupos acordaron instar a Ilunion 11 a garantir o mantemento das instalacións que actualmente funcionan en San Cibrao das Viñas, manter os postos de traballo e incrementalos e readmitir o persoal recentemente despedido.